compañeiras, compañeiros, veciñas, veciñas. Alberto, moitas gracias por invitarnos aquí ao teu concello. Trátanos ben, vale? Vou ser breve, pero gustaríame dicir unha cousa. Estou orgullosísimo de formar parte desta familia socialista. Como na escaleta do acto nos ponía 3 minutos, e o de Tordolla trae unha chuleta, outro unha chuletilla, Óscar trae un chuletón, eu vou a ser breve, pero gustaría facer dúas reflexións. Unha delas, porque me toca a min personalmente, e é que este grupo de compañeiras e de compañeiros, sin todos vós, non somos nada, vale? Porque o vindeiro 28 de maio, nestas eleccións municipais, xogámonos todos moito e precisamos da vosa axuda. Eu son, agora mesmo, alcalde de Nereira, proposto para a reelección no meu concello, e teño unha maioría absoluta por 2 votos, que o Partido Popular leva 4 anos buscando neles e ainda non nos atoparon. De aí que a miña reflexión é que, coa axuda de todos vós, de todos e de cada un de vós, na rúa, nos traballos, nos bares, nas tabernas, temos que ser capaces de convencer a todo o mundo para que deposite a papeleta na urna. Non podemos darnos por gañadas as eleccións, nin rasarnos, nin moitísimo menos. Cada voto é moi, pero que moi importante. Así que o vindeiro 28 de maio temos que, entre todos os que estamos aquí, conseguir que estes compañeiros e compañeiras cheguemos a gañar esas alcaldías maioritariamente. Agora mesmo, dos 17 que estamos aquí, pois só 5 ou 6 compañeiros somos alcaldes, e outros que foron e que, neste caso, lle presentaron unha moción. E as vamos a recuperar. E as vamos a recuperar porque deixaron pegada neses concellos. E o vindeiro 28 de maio vamos a ser moitos máis alcaldes e alcaldesas socialistas nesta comarca de Compostela. A reflexión é que as municipais son os pilares, neste caso, para acadar as xerais para o mes de novembro e as autonómicas para o vindeiro ano. Por tanto, hai que pensar que de aquí, destas municipais, poden salir reforzados os vindeiros gobernos socialistas. Así que, moito ánimo, compañeiras e compañeiros, e a traballar aquí ao